Ola María, eh unha nova colección. Unha nova colección, pois pues mira, da man do hematocrítico Ajá. Que xa coñecido, xa temos presentado que sí. cousas, o Rapunzel con piollos ou non sei, a Xente Riciños, Felicero, ten varias. E e son a verdade que son historias que funcionan moi ben co rapaces e uh -huh. suelen ter tamén así algo de de mensaxe. Neste caso, o que fixo foi unirse ao ilustrador Albert Monteis e un y... momentiño María vou coller sí. este eh despois non o collas ti, xa sabes que hai que limpárlos para, hai que limpar antes de utilizar. Pues, moi ben, perdoa, sigo continua. A colección é Eso, Lendas do Recreo eh, Este é o primeiro que é a media hora dos heróis E ti outro que é que campeóns Campeón, Campeóns do mundo, Campeón. do mundo. Bueno, pues, O que fixeron foi recoller historias pues eso, Lendas do Recreo Cosas do Recreo Neste caso hai un rapaz que pega Gustalle moito fútbol e pega así uns punteirolos moi fortes entón castigano todas as semanas en fútbol E non sabe que facer E atopase a un grupo do colexio que o invita a unirse a eles A ver se si che interesa, ao principio non está moi convencido, pero a partir de pues aí, mira, media hora dos heróis, igual sale algo por aí. E aí eh, eh, creo que este? algo sobre o xogo das agochadas, cando chova, sí. no sabes agacharse no no recreo e todo eso, pois pues, aparecen por aí algunha sorpresa tamén neses Sí, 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 xogos sí, sí, de agacharse. Sí, acabo de, de, ver. Ademais, son moi faciliños de ler, gustan eh, sí, porque bueno, son como viñetas, son cada así. página parece unha viñeta. Dices viñeta tengo en os, galego, María? Tengo os bocadillos, bueno, bocadillo. ser, sí, eh, son viñetas. Podemos decir eh, as viñetas. Eh, sí. eh, pareceme, eh, gustan meus dibuixos, bueno, o que decíamos, o eh, hematocrítico sempre... Sempre ten o seu tirón, ademais, creo que tamén as historias eh, son interesantes e iso que tí, con un puntiño de, ai, como acabara, que sempre nos gusta ah, sí. Eh, son son os dous primeiros. Eu uh -huh. creo que chamándose Lendas do recreo, imagino que vai haber máis. Creo moitos que moitos máis. Podemos fazer... cousas do recreo dan dan para aínda moitos máis títulos. Podemos facer co eh colección, verdad? Eso Coleccionalo sí. coleccionalos todos. Mira, eh para nenos eh pequenos. A que ver, xa depende o que sí. lle podemos ler. Efectivamente. Pois veña unha nova colección, unha nova colección de contos que casi parece banda de deseñada, de sí, fáciles sí, de ler sí. e ademais con historias moi interesantes. Pois xa saben, lendas do recreo